José López Campos quixo deixar claro ante o conselleiro que o proxecto da cidade do Moble é prioritario para o futuro da estrada. Na reunión que tivemos onte eu quixen deixar claro unha cousa e para min si é unha diferencia competitiva con respecto aos demais, e que a estrada carece de solo industrial desde fai moitos anos. A nadie se lle pode escapar, e non é unha única responsabilidade do goberno actual, senón que nunca estuvo dentro das prioridades do Executivo que a estrada contase con solo industrial de carácter público, o cual é fundamental para o desarrollo de proxectos dinamizadores e que permitan reactivar a economía na estrada, non? En esa línea vemos como outros concellos si o fixeron e ese modelo funcionou. Sin embargo, na estrada seguimos co mismo modelo de fai 20 anos, e xa non só no que son as infraestructuras productivas, no que son os solos industriales, senón tamén no que é as vías de comunicación, non? Que para nós son os dous eixos clavos xunto co plan xeral para poder dinamizar o que é a actividade económica e a actividade productiva na estrada. Cal é o proxecto estrella, o proxecto bandeira en esta nova etapa? Pois é o proxecto da cidade moble. Por que é tan importante na actualidade? Porque non somos conscientes, desde o Partido Popular, que estamos nun ciclo económico difícil, complicado. Estamos inmersos nunha gran crisis económica. Desde logo, agora mismo, seguramente para o tecido empresarial non sexa o momento de apostar decididamente por novas inversións. É difícil encontrar un empresario que este en condicións de apostar por novas inversións, pero o que hai é que plantexar os proxectos cunha visión estratégica de futuro. E a visión estratégica de futuro é que na estrada, se aproveitamos agora o ciclo económico baixo no que estamos inmersos e somos capaces de dar cumplido trámite aos proxectos que temos en marcha, como é a autovía e a cidade do Moble, podemos dicir que un horizonte temporal a medio plazo, a estrada poderá contar con unhas infraestructuras suficientes e eficientes para que no cambio do ciclo económico e cando a economía repunte nos estemos cas infraestructuras preparadas para que o empresario, o propio cidadano e desde logo os emprendedores teñan as ferramentas ao seu alcance para poder desarrollarse e para poder xerar riqueza. Este é o momento de apostar polas infraestructuras. Estamos nunha época de recesión, nunha época de crise, e neste momento é o momento de poñer en marcha todos os mecanismos para que a salida, cando empecemos a ver a salida do túnel, a salida desta crise, a estrada este en posición e en condicións competitivas iguales con respecto a outros concellos. Agora é o momento de traballar firmemente por conseguir estes proxectos. O Partido Popular tende a man a Cidega para un cambio de rumbo na estrada e agarda que o Bloque Nacionalista Galego faga o mesmo. Eu sumo máis palabras do Bloque Nacionalista Galego, que se o Partido Socialista quere ter capacidade de reivindicación neste proxecto e quere sumarse, o primeiro que ten que facer é salir á palestra a asumir as súas responsabilidades, os seus erros en este proxecto. Eu de momento non vin a nadie asumindo esas responsabilidades e, polo tanto, coincido co BNG en que non teñen legitimidade para poder exixir absolutamente nada en relación a este proxecto. Que panorama se nos plantexa? Parece ser que tanto o Partido Popular como o Bloque Nacionalista Galego como Cidadáns, polas declaracións feitas, estamos en situacións ou en posturas bastante aproximadas en relación a este proxecto. E eu personalmente coincido que a estrada precisa claramente outra forma de gobernar, e estou convencido tamén, e en esa línea tamén comparto as opinións vertidas nos últimos días, de que posiblemente a estrada precise xa urxentemente outro goberno, non precise que desde logo non haya un goberno revolucionario que inicie un enfrentamento constante co seu enemigo, que é o Partido Popular, porque, por suerte para a estrada, pero por desgracia para os socialistas, o Partido Popular é quen goberna en Galicia e, desde logo, é quen ten que ter a iniciativa e ten que tirar dos proxectos que son fundamentales para a estrada. Por lo tanto, digo que temos o enemigo na casa e, desde logo, me parece que o goberno do Partido Socialista non está á altura de circunstancias do que a estrada necesita. Por lo tanto, é unha reflexión que eu quero deixar no aire, pero
aproxímome, ou nos aproximamos moito o que son as declaracións do líder de Ciudadanos de Galicia, me parece que son acertadas e, desde logo, me parece que temos moitos criterios en común, moitas cousas en común, e, desde logo, é para valorar cal vai a ser a estrategia que teñamos os partidos que realmente queremos defender os intereses da Estrada. E aí, seguramente, se pode abrir un novo mapa ou un novo panorama político no que, desde logo, nós, sempre cando sexa por interés xeral e por interés da Estrada, estaremos para traballar e para seguir xestionando donde faga falta. O voceiro do Partido Popular considera que o enemigo da Estrada está dentro e que é o Partido Socialista e, máis concretamente, José Antonio Dono. E eu quero deixar claro a impresión que eu saco de todo o que pasou durante estes últimos días. Eu personalmente creo firmemente que temos o enemigo dentro. E cando digo que temos o enemigo dentro, digo porque o alcalde da Estrada, por activa e por pasiva, encargouse de pedir nos medios de comunicación, cando a Xunta Bipartita gobernaba en Galicia, de que o proxecto da Cidade do Moble, así como outros proxectos, non se debían de politizar e todos debíamos de ir da man para conseguir que estes proxectos foran unha realidade. Era o interés que tiña el nese momento, desde logo non lle conviña, nin lle convén, como en outros moitos temas, como cando foi o tema da fundación, cando foi o tema das festas, cando foi o tema de moitos problemas, ou o tema das subvencións deportivas que surgiron na Estrada, nunca lle interesou o debate. E a mostra está en que nunca entrou no debate, non? Nin entra no debate, sobre todo co Partido Popular. E para nós é moi esclarecedor que desa frase de que non se deberían politizar os temas, agora pasamos a unha campaña na que o Partido Socialista quixo ver un pequeno resquicio para poder desgastar o Partido Popular. As cousas, ou polo menos eu interpreto que o mundo está ao revés, polo menos na Estrada. Parece que o Partido Popular é o que goberna na Estrada e o Partido Socialista e o BNG son os que fan oposición, cando a realidade é totalmente o contrario. Eles son os que teñen que gobernar, eles son os que teñen que tomar as decisións, pero pola contra dedícanse única e exclusivamente a presentar mocións, mentras que o Partido Popular se dedica a facer xestións, que é o que nunca fixeron eles durante os 2 anos que coincidiron o goberno municipal e o goberno bipartito, o denominado por o señor alcalde o goberno amigo, nunca fixeron absolutamente nada e agora dedícanse a facer oposición da oposición. E, por lo tanto, por eso digo que o problema que pode haber de trasfondo en todos estes proxectos é que temos o enemigo na casa. E o Partido Socialista, por desgracia, non lle interesa que o PP traballe arreo para que os proxectos como a Cidade do Moble e o proxecto da autovía e o plan xeral sexan unha realidade canto antes. Moléstalle, parece que agora mesmo a capacidade de interlocución que temos co goberno autonómico lles molesta en demasía e, polo tanto, o único que ven é un enemigo político, están intentando dinamitar todos e cada un dos proxectos que a Estrada ten agora mesmo en marcha. E iso, desde logo, é un flaco favor que lle estamos facendo a Estrada. Desde logo, nós nunca intentamos politizar este tema. En esa línea de desgaste que o Partido Socialista, que o medo que lle ten ao Partido Popular, quixo intentar politizalo agarrándose a unha frase dun colectivo que, como dixen xa noutra roda de prensa, non dixo o que oíu, nesa reunión dixo o que quería haber oído e non oíu. Agarrándose esa frase, non é que continúen nunha maniobra de movilización, manifestación e poñerse diante da pancarta como amenazaron e parece que quedou no pasado, senón que agora insisten cunha serie de mocións que queren levar o Consello Económico e Social ao pleno, unhas mocións que, de feito, non poden ser en ningún caso analizadas e debatidas porque parten dunha gran mentira e dunha gran falsedade. Eu dixen nunha roda de prensa que tiña certeza de que neste proxecto alguén mentiu e o que dixemos nese momento o confirman os datos de que quen mentiu foi o Partido Socialista. Cal é o que realmente me deixa certas dúbidas? Pois é o comportamento do Partido Socialista, o pancartismo e, desde logo, a actitude totalmente injustificable de un goberno que se comporta, desde logo, con unhas mañas pouco recomendables e, desde logo, que se somos
conscientes e sabemos como funciona pois a política local e a política autonómica non favorecen en absoluto os intereses da Estrada. Por eso, reclamo o apoio empresarial e o apoio social a este proxecto e denuncio pois, a incapacidade, a incompetencia e, desde logo, a falsedade e a mentira na que está instalada o Partido Socialista. López Campos considera o Bloque Nacionalista Galego un cómplice necesario, aínda que cree que actuaron de boa fe tramitando as partes do proxecto que lle correspondían. Tamén lle pido ao Bloque Nacionalista Galego que non se sume a esa mentira. E o pido porque as declaracións feitas na última roda de prensa do Bloque Nacionalista Galego faltaban a verdade. Eu, si, vexo un culpable decidido neste tema é o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego é un cómplice necesario. Estuveron no Consello da Xunta cando derogaron o Plan Sectorial de Áreas Empresariais formado polo Partido Socialista e o BNG, por lo tanto eran coñecedores desa anulación do Plan Sectorial. Tramitaron, eso sí é certo, a parte do proxecto sectorial que lle correspondía ao Instituto Galego de Vivenda e Solo, pero é falso, radicalmente falso, e o quero deixar claro para que nadie se leva engaños, de que a Cidade Moble estuvo incorporada no Plan Sectorial de Áreas Empresariais. E aquí, e o señei outro día, e o volvo a enseñar, e o enseñarei tamén ao Partido Socialista BNG, aquí está a proba do delito. Eles contan unha media verdade. Din que o día 18 de novembro chegou á Consellería de Medio Ambiente un escrito no que se solicitaba o trámite do informe de sustentabilidade ambiental do proxecto. Non só se solicitaba o informe de sustentabilidade. O escrito, e desde logo donde hai documentos sobran as palabras, o escrito di literalmente que o Instituto Galego de Vivenda e Solo solicita á Consellería de Medio Ambiente a modificación do Plan Sectorial de Áreas Empresariais da Comunidade Autónoma de Galicia, como todo o mundo xa sabe a estas alturas, plan anulado no mes de julio do ano 2008, solicita a incorporación no Plan Sectorial de Áreas Empresariais de Galicia para poder incluir o proxecto da Cidade do Moble nese plan sectorial. E así mesmo o informe de sustentabilidade ambiental. Solicita, por un lado, o informe e para poder emitir o informe solicita a inclusión do proxecto da Cidade do Moble no Plan Sectorial de Áreas Empresariais que, curiosamente, estaba anulado 4 meses antes. Entón, si é certo que hai unha solicitude de incorporación, pero tamén é certo, e é máis certo, que nunca chegou a estar incorporado. José López Campos tamén considera que baixo ningún concepto o Concello da Estrada se pode poñer en contra dun proxecto privado como o de Vigo. Quero pararme a deter un pouco o que é os pasos que nos quedan nestes últimos días. Me parece pois desde logo, moi pouco acertado as mocións que presenta o Partido Socialista, sobre todo o Partido Socialista, tamén a do BNG, pero sobre todo o Partido Socialista, unha moción que quere elevar ao Consello Económico e Social e que quere elevar ao pleno do mes de agosto. Me parece unha irresponsabilidade. Non sei se tuveran oportunidade de leer ese documento, pero para empezar, o Concello da Estrada, e coincido totalmente cos empresarios, nunca se pode poñer en contra dunha iniciativa privada como é a iniciativa dos empresarios de Vigo. Eso é un error garrafal. Eu creo que todos os empresarios no libre mercado teñen dereito a poñer en marcha calquer proxecto e calquer iniciativa, e desde logo para nós, posiblemente, en contra de ser un enemigo, será unha referencia, porque podremos seguramente establecer contactos para saber cales son as súas ideas, o seu proxecto, e aproveitalo tamén para posto en marcha o proxecto da Estrada, pero que está claro que unha cousa é un proxecto privado de uns empresarios que teñen a grande idea de unirse para competir, e outra cousa é un proxecto público no que a Xunta de Galicia se compromete a crear unha cidade do moble con recursos públicos. Son totalmente diferentes. Minte tamén o Partido Socialista no ánimo de crear esa polémica que non existe, no que estes empresarios queren aproveitarse de unha subvención de 30 millóns de euros da Xunta de Galicia. Minten no que é a competencia do empresariado de Vigo con respecto ao proxecto da Cidade do Moble e, desde logo, minten con que o apoio da Xunta de Galicia se pasará do proxecto da Cidade do Moble ao proxecto de Vigo. É unha falsedade. Naqueles están instalados co único ánimo, o único interés de desgastar, porque isto nos leva a pensar de que fora de ser vanidosos, me parece que debemos de estar facendo as cousas bastante ben
para que o Partido Socialista se cometa os errores garrafales que está cometendo a hora de intentar criticar e de intentar desprestixiar a un partido que o único que está facendo é intentar traballar honrada e humildemente polos intereses de todos e cada un dos estradenses.